8:31 minutos é a hora de descubrir un deses lugares que temos pretiño, pero que igual moitos de nós non coñecemos en profundidade. Hoxe poñemos rumbo ás Nogais, unha vila chea de encanto, de historias e de xente maravillosa. E da man do noso querido David Vilares imos descubrir algúns recunchos, algunhas curiosidades que mesmo poden chegar a sorprender os que son das Nogais de toda a vida. E se non, vexan. O noso guía aquí no Concello das Nogais vai ser Guido. Moi boas, Guido. Moi boas, David. Tes un reto moi grande que xa sabes que son desta zona. A ver como me sorprendes, eh? Temos 3 paradas e cal vai ser a primeira? Vouche levar a Panadería Ricardo, mítica de aquí das Nogais, que ademais a festa da empanada das Nogais é unha das grandes festas galegas. Me está entrando fame. Vamos, Imos veña. imos para lá. Hola, moi boas, que tal? Hola, Vanessa, que tal? Ai, pero todo que nos preparou Vanés. Eu xa che avisara, É increíble. Isto facémolo aquí, neste precioso forno que é a nosa joia. Este forno ten polo menos 60 anos. Eu sempre digo que está no meu top 3 de empanadas da miña vida, Nótase que produto da terra, bo. Dunha das datas máis importantes aquí en Nogais, que é a festa da empanada. Exactamente. Que tedes moito que ver con eso. Sí, bueno, é unha data moi importante porque danos un pouquiño de vidilla ao pueblo e evidentemente vendemos os nosos produtos que son o máis natural posible. Primeiro sitio, maravilla. Pero cal é o segundo? Hotel Restaurante O Muiño, coñécelo? Pero se xa temos o estómago cheo, pero ahora un restaurante. Bueno, xa verás por qué, xa verás por qué. Imos logo. Imos. Estamos xa diante do Muiño, que para ti é a segunda parada obrigatoria aquí para coñecer como ten que ser as Nogais, non? Sí, é un aloxamento emblemático da Vía Cúnig, ademais cunhas vistas espectaculares cara ao río Navia, e vaiche gustar. Pois imos ver as vistas. Imos. Mira, aí temos un muiño histórico e temos de novo o río Navia. A ver, eu quixen primeiro ensinarche lugares non tan coñecidos e agora imos ir a un gran símbolo de toda esta comarca. Sí, a cal? Torre de Doncos. Guido, estamos xa diante da Torre de Doncos, ese terceiro lugar que dis que é fundamental para coñecer ben as Nogais. É unha reliquia fundamental da Galicia medieval, protectora do Camiño de Santiago, concretamente da Vía Cúnig. A Vía Cúnig entra por Pedrafita e conecta con Lugo desa maneira o camiño francés co camiño primitivo, este camiño que fixo un monxe alemán no século XV, así que esta Torre de Doncos tamén forma parte dese patrimonio e dun gran valor do turismo actual. Un aperitivo para todos os que queiran vir e descubrir o patrimonio dos Ancares, da montaña lucense, da montaña galega, que é inmenso. Que ben que digas o de aperitivo porque non temos aí as empanadas. Veña, hasta loguiño. Chao. Mira como aproveita David Vilares, como lle descorre a cabeza. E nunca mellor dito porque hoxe temos que celebrar no Hora Galega o Día Mundial do Inventor.